Estou gravando isto despois do vídeo do campo de fútbol. E aí vai ir aí un muiño que hai aí escondido. Ainda hai outro por alá que se habría que dar toda a volta así. Pero non sei, que aquí é o típico sitio onde viven as brujas e todo eso, as meigas, toda esta historia. E dixen, eu aquí solo non me meto, que me dá medo. Ainda me metín outro día, nos dous que hai, metíme cun amigo e gravei no todo, pero os archivos estaban corruptos, e nada. En deshora, pois irei por aí arriba, que hai unha casa abandonada que está bastante ben, e vou a gravar. Bueno, tampouco creo que me atreva a meterme solo, pero bueno, intentámolo. Que iba a decir de aquí do muiño este, intentaron restaurar hai uns anos. Ti, vamos a ver, se queres arreglar o teito, que lle pos unhas vigas ou de ferro ou de madeira. E despois, para tapar as tellas tamén algo. E as tellas por enriba. Pois non, aquí deuselles por poñer cemento no teito. Ora ten o teito que non se lle cae, bueno, pouco lle queda. O teito que está arreglado é cemento. E creo que ten tamén ladrillo. Como lle pos un teito de cemento e ladrillo? Non hai cousa máis fea que facer eso. Por Dios. Nada, xa volverei aquí. Este sitio está guapo. Está moi chulo porque para ir ao muiño hai unhas escaleras así que baixan para baixo. E mola moito. Ora, hai 3 anos, fun por primeira vez aquí, a este muiño. As escaleras estaban cuidadas, podías ir ben. Pero ora, como en todos os vídeos que fixen no medio do monte, agora é case imposible entrar. En menos con roupa normal. O outro día que non fun con meu amigo, íbamos con roupa normal. Sin botas, sin polainas, sin nada. Costou o Dios, E iso que son nada, 30 metros. Pero hai tanta silva e tanta maleza que nada. Non é nada, vou ir por aquí, por arriba, pola carretera. E a ver se me atrevo a entrar a casa esa, se non se irei outro día. Esa aldea, tamén a gravei ese día con meu amigo. De feito, estuvo moi guapo, moi chulo o vídeo, porque subimos ao campanar. E gravamos as campanas, porque xusto coincidiu que viña a tocar a que tocaba as campanas. A que toca as campanas. Pero nada, o mismo, os archivos eran corruptos. Así que tamén vai quedar para outro día. Ademais estou esperando un día así que chova, que non faga sol, que sexa nublado, con chuvia, e con todo eso porque vai quedar moi ben, Esa aldea vai quedar moi ben así, con ese estilo de vídeo. E nada, pois ala, veña, vamos, que xa se está alargando isto 3 minutos. Coller o camiño largo, e ir pola carretera que vas directo. Pero había unha señora aí campeando na carretera, sentada aí na beira, e nada, pois por aquí, porque non quero que me fale, non teño ganas de falar ca xente, non me coñece de nada. Bueno, de vela sí que a coñezo, ela de min tamén probablemente, pero non quero falar. Mira, cortaron este monte, hostia, este monte, dende que son pequeno recordo comer este monte, con árboles. Que cortaron todo, si este ano, obviamente, claro, este ano. Aí está a aldea, o cementerio e a escola. Pois nada, vamos pa a casa abandonada esta. A aldea que hai que mirar está indo para aí para baixo, á dereita. Eu veño de aí para arriba. Unha vez ao ano, non sei se en julio, a finales de julio ou en agosto, xa non me acordo, fan aí unha festa así moi chula que dan zorza de comer. Obviamente hai que pagar, xa me gustaría que fose gratis, pero bueno, que está máis rica. Eu non como zorza en todo o ano para esperar este día, porque está rica Dios, pero moi rica. Esta xa é outra aldea, serei algún día. Mira, a mellor hasta Bogose. Pero primeiro a casa que está aquí. Unhas pacas, moitas pacas. Cada verano multiplícanse. E aquí está a casa. Esa de aí a carretera. Non sei se se escoitou eso. Supoño que foi o pito dun camión ou dun trator, espero que sí. Non sei, a mí me pareceronme velutinas, pero eran moi potente para ser velutinas.
Non creo que me atreva a atrás solo. Vamos a ver. Bueno. Un armario. A lareira. Esa é a lareira e isto é a campana. O fregadero. Aí non hai nada, que só sei eu. Aquí a dereita hai outra habitación, a ver se gravo desde aquí. Eso é moi mal. Eso de outra habitación que non ten nada. E despois por detrás sale como un sardín. Que é moi raro, esta casa é moi rara. Porque por aquí esta é outra casa, pero non ten porta. E só se pode entrar dende detrás. Entonces, esta casa non ten baño. E esta sí que é isto de aquí. Entón non sei se son a mesma casa que se conecta por detrás, que é unha cousa rarísima, ou non sei. Porque despois ten unha parte de arriba, un ático, que se separa así, ten un muro para separar. E non se conecta entre sí, a ver. Non se ve desde aquí. Creo que é do ano 1930. Hai un coche por aí. Sí. Vese moi mal. Si 1900 algo pon. Mira, creo que vou entrar, Xa entrei. Se non hai volta atrás. Como me parezca algo por aquí, outra vez quedo no sitio. Como decía no do campo de fútbol. Non hai nada. Xa está. Parte de arriba. Isto creo que era unha porta. Había unhas escaleiras e unha trampilla, supoño, non o sei. Vamos salir e vamos entrar a outra. Esta é a outra. Hai xente mirando detrás miña. Non se vai a ver na cámara. Así que vamos deixar para outro día. Que miren, non estou facendo nada. Pero por si acaso. Hai un coche de aí. Creo que sí. Vou facer que estou falando por teléfono. Un momento. Pois non, era unha moto que viña pola carretera. Vamos a esta casa e vamos a explorar a aldea. Esta é a outra habitación. Aquí me parece que ten, si, aí está, un bote, non sei se sería de medicina ou non sei. Este é outro fregadero. E isto de aquí é o baño. Que ademais ten o este. Unha folla no pé. Ahora. Non me salía. Bueno, xa entrarei aquí na outra parte. Podría entrar de atrás, pero dame, non sei. Este vídeo quedaría aquí. Sería a parte 1 de explorando a aldea esta. Eso é outro concello. Esas montañas que se ven por aí, hai un río aí abaixo, ese é outro concello. Xa se irá algún día, xa se irá. Ahora vamos para a aldea. Bueno, esta sería a fin da primeira parte, porque non me gusta alargar os vídeos, porque despois costa subilos moito. Que se non eu os facía de 30 minutos, se facía falta. Se fai falta. Ala, pois hasta nada. Ahora volvemos. Perdín a orde dos vídeos. Non sei por cal vou. Tamén un campo por aí. Que isto non sei que sería. Aí está a casa outra vez. Unha mansión por aí. Bueno, mansión. Esa casa non é que me gusta, verdad? Que vamos a pensar que están distraídos os da aldea e non me ven entrar aquí a segunda casa. Vamos ir rápido. Non sei como subir este vídeo porque non sei a orden, porque hoxe teño varios, xa teño algúns guardaos para saber a orden, pero non sei, probablemente o grame co da casa, o sea, o suba o non sei falar o unha co da casa, coño, non me salía. Vamos a ver. Vamos ir unha cousa rápida. A ver. Xa gravo todo seguido. Me cago non me dá secto. Aquí, bueno, xa que o teito. Esa a botella de antes. Se non entro xa. Mira que te da araña. Xa nin entro, xa non miro ben.
Algo rápido, acabo de escoitar un lamento. Nada. Mima, este é o baño. Dios, subiu unha adrenalina e todo, yo. Ai, cara. Dios, acabo de escoitar un lamento. Xuro volo por Dios, Sempre me tiñen que pasar aquí a min as cousas paranormales estas. Ai. Bueno, ahora xa vou dormir ben. A parte de arriba imposible subir. Tampouco quero, xa non hai nin teito, ou xa non hai, si, bueno, o teito, a parte, o chan da parte de arriba. Ala, bueno, mira, e aquí hai unha caseta. Vamos, mira se está aberta. Por que non? No, ten un candado, sobe dende aquí. Pois nada. Bueno, ahora sí, veña, adiós.